Proposta de resolución da Executiva da FEGAM, a CIGA contra a utilización das cooperativas de traballo asociado. O inhumano sistema capitalista que padecemos crea, sempre que ten ocasión, novas maneiras de explotación da clase traballadora a cada cal máis cruel. Un destes sistemas son as cooperativas de traballadores autónomos asociados, un eufemismo que agocha un sistema onde cada persoa é o seu propio, a súa propia explotadora. As grandes corporacións, corren neste caso, para maximizar aínda máis os seus beneficios, están a baleirar as súas plantillas de personal propio e servíndose destas falsas cooperativas, Servicarne, neste caso, obrigando ao personal da empresa a darlle de alta como autónomos e facerse socios da correspondente cooperativa de traballo asociado. Este colectivo ten unhas condicións de traballo absolutamente desreguladas. Carecen de convenio colectivo, non teñen un salario mínimo garantido nin horario de traballo. Para este colectivo non existen licencias retribuídas por circunstancias familiares, calquera ausencia ao posto de traballo implica a perda de retribución. A CIGA ven loitando contra este tipo de explotación laboral, varias foron xa as convocatorias de folgas, paros parciales, concentracións, manifestacións, denuncias ante as inspeccións de traballo, ante o xulgado, etc. Mais a nosa loita non rematou. Cumpre seguirmos até a erradicación deste tipo de prácticas no ámbito laboral. Por todo isto, o 7º Congreso da CIGA acorda, primeiro, manifestar o rexeitamento ante este tipo de prácticas ilegais e de explotación laboral. Segundo, manifestar a nosa solidaridade e compromiso de loita contra a explotación da que son vítimas todos e todas estes traballadores e traballadoras. Proposta de resolución das executivas da área pública, Administración, Ensino e Saúde, pola defensa dos servizos públicos e dos seus traballadores e traballadoras como garantes de dereitos sociais para todos e todas. A Confederación Intersindical Galega comprométese a loitar pola defensa dos servizos públicos como dereitos sociais para todos e todas. Aposta clara e nitidamente pola universalidade, suficiencia e eficiencia destes e a participación das e dos traballadores na súa xestión e tamén o control social por parte dos usuarios e usuarias. A CIGA fai un chamamento á loita e á mobilización pola defensa do persoal empregado público exixindo a retirada inmediata de todos os recortes, plans privatizadores e a restitución de todos os seus dereitos. En defensa do público exiximos estes dereitos fundamentais. O dereito á sanidade pública universal e de calidade. O dereito a unha educación pública, galega, gratuita e laica para todos e todas. O dereito a que as nosas persoas dependentes, persoas maiores, nenos e nenas, persoas enfermas e soas, sexan cuidadas para que poidan ter unha calidade de vida digna. O dereito a unha xustiza universal e gratuita. O dereito a pensións públicas suficientes para todos e todas. O dereito a que nas nosas cidades, vilas, pobos, aldeas, os servizos públicos de limpeza, auga, enerxía, vivenda, asuntos sociais, educación infantil, información, comunicación, transportes, emerxencia, seguridade, etc., sexan prestados e atendidos pola Administración ou por empresas públicas onde a suficiencia e a eficiencia destes servizos estea garantida sempre. O dereito a unha comunicación pública, radios, correos, televisións, prensa, para todas as persoas que garanta a liberdade de expresión e unha información libre desde o interese común e xeral. Ben, a respecto da resolución que se leu antes contra as cooperativas, faltaban dous puntos de resolución, eran o 3 e o 4, o número 3 era usar activamente a negociación colectiva para prohibir a implantación deste sistema en todas as empresas e sectores onde nos sexa posible, e o punto 4 é moi importante, amosar o noso apoio e participación na concentración convocada diante das instalacións de Coren en Santa Cruz de Arrabaldo de Ourense o vindeiro día 1 de xuño ás 11:30 da mañá. Agora vou dar lectura a unha nova resolución pola derrogación do decreto de plurilingüismo ensino en lingua galega.
todos os datos e indicadores revelan que a política lingüística da Xunta de Galiza está asentada na discriminación, exclusión e persecución do noso idioma e que é unha das causas principais da súa perda entre as máis novas e novos. Hoxe, o ensino en galego nin sequera a cada o 15% do total. Na ESO, como consecuencia da aplicación da LONCE, o alumnado de ensinanzas aplicadas recibe, no conxunto da ESO, 13 horas menos de docencia en galego que en español. A CIGA combateu e desenmascarou permanentemente a política lingüística encamiñada á sustitución do noso idioma e a unha maior españolización. Reclamou a derrogación de toda a legislación e o cesamento das actuacións que impiden o uso normal da nosa lingua, conscientes de que o idioma é peza clave para o futuro soberano de Galiza. O 7º Congreso da CIGA exixe a derrogación do decreto de plurilingüismo e a aprobación dun novo decreto fundamentado nun ensino íntegramente en galego, en todos os niveis educativos, para acadar a plena normalización lingüística no ensino. Proposta de resolución da Executiva da CIGA Ensino. Derrogación da LONCE por unha lei galega de educación. A CIGA leva 5 anos de combate permanente contra a LONCE, convocando e participando en múltiples movilizacións e folgas no ensino, conscientes de que estamos ante unha lei letal para a educación pública, lesiva para o alumnado e profesorado e nefasta para o ensino en galego. A súa aplicación está supoñendo un grave prexuicio para a calidade do ensino e para o funcionamento dos centros. É unha lei centralizadora e antigalega que impide estudiar no noso idioma e ter un sistema educativo galego. Impregna todo o sistema educativo dos principios ideolóxicos do neoliberalismo para avanzar na privatización e mercantilización da educación. Conforma un sistema máis selectivo e clasista que segrega o alumnado mediante itinerarios e expulsa do mesmo aos sectores máis desfavorecidos da sociedade. Despreza o profesorado, xerarquízao, recórtalle dereitos e desconfía do seu traballo, estratifica os centros e elimina a súa xestión democrática. O 7º Congreso da CIGA exixe a derrogación inmediata da LONCE e a elaboración dunha lei galega de educación inserida na nosa realidade nacional que garanta o dereito universal a unha educación pública galega, gratuita, laica e coeducativa para todas as galegas e galegos. Proposta de resolución da Executiva Confederal. A conquista da igualdade de xénero é inaprazábel. A CIGA rexeita o sistema patriarcal e entende que o seu fin é inaprazábel, polo que se compromete na loita pola igualdade entre mulleres e homes. Así, a CIGA liderará a loita sindical pola igualdade laboral, declarando como unha das súas prioridades rematar coa discriminación por razón de xénero e defendendo en todas as mesas de negociación dos convenios colectivos cláusulas para garantir a igualdade salarial efectiva, a igualdade de oportunidades no acceso aos postos de traballo e a promoción profesional, rematando co teito de cristal e co champe gañento, aumento da duración dos permisos maternais e paternais até a súa equiparación, o establecemento de plans de igualdade e plans para a prevención e actuación ante denuncias de acoso sexual, laboral, por razón de sexo, xénero e identidade sexual en todas as empresas. O establecemento de plans de conciliación da vida laboral, familiar e persoal en todas as empresas. Incluir no réxime de faltas e sancións dos convenios colectivos os chamados micromachismos, como o uso continuado de linguaxe machista, ignorar ou devaluar as mulleres no posto de traballo. A CIGA comprométese na súa loita por mudar o modelo de relacións sociais e laborais existente, combatendo as estruturas e valores patriarcais que perpetúan e consolidan na sociedade a violencia machista. Do mesmo xeito, seguiremos a exixir que se garante unha rede pública de servizos sociais integrais, instando a implantación dun modelo coeducativo en todas as etapas, garantindo os dereitos sexuais e reproductivos das persoas e a súa atención á rede pública de saúde, o impulso da corresponsabilidade nas tarefas de coidado e no fogar. Seguiremos denunciando a opresión a que nos somete o sistema capitalista e patriarcal que segue abrindo fendas entre as clases sociais,
que segue arteñando unha división sexual da sociedade e do traballo que nos prexudica e nos oprime, que xera miseria, desemprego, discriminación e desarraigo. A CIGA seguirá na loita contra o heteropatriarcado en todas as súas facetas ata conquistar a igualdade real. Proposta de resolución de CIGA Saúde. A sanidade é un dos alicerces do Estado de Benestar, financiado a través dos nosos impostos, diñeiro cedido á Administración para que nolo devolva mediante servizos públicos. A sanidade ten que prestarse a través do sistema público, utilizando a sanidade privada como complementaria en caso de ser necesaria. Dentro do sistema público de saúde, cabe subliñar a importancia da atención primaria como a parte o sistema sanitario máis próximo á poboación. Débese garantir a accesibilidade ao sistema en igualdade de condicións independentemente onde vivas. Na Galiza hai que atender en especial o factor de envellecemento da poboación e a dispersión xeográfica. A CIGA insta ao Goberno a manter a sanidade pública como o garante de que toda a poboación recibe asistencia sanitaria en igualdade, rematando coas privatizacións e revertendo ao sistema público os servizos xa privatizados, rematando así coa súa política de saúde como negocio. Asimesmo, instamos a Xunta a facer unha planificación real das necesidades de profesionais para garantir a cobertura de toda a poboación, polo que o Goberno ten que dirixirse ao Ministerio de Sanidade para exixir que convoquen as prazas de formación necesarias polo sistema de residencia, MIR, EIR, PIR, de médicas ou médicos, enfermeiras e enfermeiros, psicólogas e psicólogos, que garantan a reposición das xubilacións que se están a producir e a incorporación de novos profesionais ao sistema atendendo ás novas necesidades asistenciais. Non podemos consentir que a única solución que estea a presentar o Partido Popular sexa a prolongación da vida laboral, retrasando a xubilación aos 67 anos ou máis, ou o incremento de tarxetas sanitarias e, por ende, o número de doentes que atende cada profesional de atención primaria ou o peche de centros de primaria no rural. Tamén se debe garantir que a poboación infantil e juvenil sexa atendida por profesionais especialistas da área e non por médicas ou médicos de adultos. A SEMADE exiximos o incremento das prazas de matrona, enfermeira especialista en obstétrica xinecolóxica, para garantir que todas as mulleres teñan acceso ao programa da muller. Proposta de resolución da Executiva da CIGA Industria por unha tarifa eléctrica galega contra a pobreza enerxética. O 26 de xaneiro de 2016, o Parlamento Galego, por unanimidade, tomou con a ILP para demandar, entre outras cuestións, unha tarifa eléctrica galega e medidas concretas contra a pobreza enerxética. Esta ILP, promovida pola CIGA, foi avalada por máis de 18.000 sinaturas e apoiada por 3 deputacións e máis de 50 concellos. Dende a mesma data de aprobación no Parlamento Galego, hai 16 meses, o desenvolvemento dos trámites parlamentares foron intencionadamente paralizados. Nesta próxima semana está prevista a comparecencia nunha comisión do Parlamento de personal técnico para opinar sobre o contido da ILP. A noso entender, estamos diante dunha estrategia do Partido Popular para desmontar as nosas reivindicacións baixo desculpas técnicas, cando en realidade todo o que demanda na ILP son decisións políticas. Por iso, se o Partido Popular pretende agora anular a nosa ILP, a CIGA comprométese a manter de xeito permanente a demanda dunha tarifa eléctrica galega e medidas concretas contra a pobreza enerxética, porque é unha reivindicación xusta e precisa, tanto para mellorar a calidade de vida do noso pobo como para impulso económico e o asentamento de empresas. E tamén porque recentemente comprobamos como con negociacións políticas podese conseguir tarifas eléctricas específicas para a industria de determinados territorios. Proposta de resolución da Executiva Confederal pola negociación dos convenios en Galiza. As reformas laborais do PP e do PSOE, así como os constantes pactos asinados en Madrid polo sindicalismo español e os empresarios, veñen secuestrando a soberanía da clase traballadora para decidir sobre os seus convenios colectivos, amparados nun denominado diálogo social.
Estes feitos provocan sempre o empobrecemento dos convenios, os dereitos e os salarios da clase traballadora. Na CIGA só entendemos un modelo de negociación colectiva que permita a toma de decisións e o protagonismo daqueles e aquelas que viven do seu traballo e do seu convenio. Un modelo de participación que únicamente pode desenvolverse nun marco galego de relacións laborais. Proposta da Executiva da Unión Comarcal da Coruña. O 7º Congreso Confederal da CIGA reitera o apoio, compromiso e solidariedade cos traballadores e traballadoras de Ferroatlántica. Nunha loita contra a sobreexplotación e expoliación dos nosos recursos naturais sin que os beneficios repercutan directamente no país en investimento para a creación de novos empregos. Temos que parar este intento de venda especulativa e ilegal que pretende a empresa e que levaría ao desmantelamento das fábricas en Galiza coa consecuente perda de postos de traballo. Por iso, exiximos da Xunta de Galicia e do seu presidente que dunha vez asuma as súas responsabilidades e competencias como goberno, respetando o marco legal e non permita a segregación das actividades productivas e de enerxía. A única garantía de futuro para as fábricas e os empregos pasa por manter vinculadas e dentro do mesmo grupo as actividades de ferroaliaxes e de enerxía. Proposta de resolución da Executiva Federal de Industria. Asunto, sector naval público. A evolución da construcción naval a nivel mundial, as oportunidades que ofrece o complexo, un complexo como os esteleiros situados na Ría de Ferrol, a capacidade demostrada históricamente polos mesmos nun contexto de alarmante desemprego e despoboación nesta comarca, exixen decisións políticas que sitúen o sector naval como estratégico. Ningún goberno pode permanecer de espectador cando que está en xogo é un dos piares básicos da economía e da creación de emprego. Facemos un chamamento a todas as institucións a comprometerse de forma inmediata ao primeiro mantemento da titularidade pública de todos os centros de traballo de Navantia na Ría de Ferrol e o impulso dun complexo integral que aborde todos os ámbitos da construción naval, civil, militar, reparacións, fabricación de bens de equipo, potenciación de turbinas, offshore, eólica mariña e resto de enerxías renovables, etc., dotándoos do persoal suficiente para afrontar calquer tipo de proxecto, evitando a amortización de postos de traballo e ou empeorar as condicións laborais ou minguar a capacidade de produción. Segundo, un plan de futuro que asegure a sustentabilidade da compañía e o seu reforzamento a medio e longo prazo e a capitalización e posta en marcha dun plan de investimentos que modernice os esteleiros e potencie I+D+I en todas as súas áreas. Tres, equiparar Navantia Fene de suficiente persoal de xestión, técnico e productivo que posibilite a volta inmediata á construcción civil e que permita a plena rendibilidade das instalacións. Cuarto, industria auxiliar, como a complementaria de Navantia e non como un mecanismo de abaratamento dos custes e o compromiso por parte de Navantia na vixiancia das condicións sociolaborales da industria auxiliar. Quinto, cumprimento da Lei do Sector Naval de Galiza aprobada polo Parlamento Galego coa participación da Xunta de Galicia no Consello de Administración de Navantia. Entendemos básicas estas demandas que de non seren atendidas derivarían nunha seria amenaza para o futuro do sector naval, un sector estratégico e central na economía en Galiza. Proposta de resolución da Executiva Federal de Industria. Sector automoción e precariedade. Dende que o capital decide precarizar as condicións laborais e de vida da clase traballadora agochada artificialmente na crise, moitas cousas cambiaron no sector do automóvil galego, sempre cunha mesma intención, o aumento da productividade das plantas a custa de atacar os dereitos laborais dos traballadores e traballadoras da automoción. O deseño de novos xeitos de precarizar os traballadores e traballadoras co desmantelamento e externalización de departamentos enteiros, camiñando a empresas de síntese, a introdución de empresas de servizos para realizar traballos que antes realizaban as empresas principais ou as do sector, a deslocalización dos centros ou a competencia irreal entre centros da mesma multinacional,
As peores condicións laborais como a creación de categorías de entrada, dobres escalas salariais, contratos a tempo parcial, ETTs, utilización fraudulenta dos centros especiais de emprego, desregulación horaria e semanal, ritmo de traballo inhumanos, etc. Isto é a realidade dun motor económico da Galiza, o sector da automoción. Os números macroeconómicos din que a automoción xa superou a crise, pero no interior das empresas as condicións que se impuxeron viñeron para quedarse e están aí impostas. Polo que cómpre denunciar que as institucións seguen a subvencionar a estas empresas coñecendo estas prácticas antiobreiras. Comezar a quitarlle a careta a estes supostos benfeitores da economía galega e denunciar ante a opinión pública cal é a realidade do motor económico da Galiza. A estrategia da precarización só pode ter unha resposta, a loita obreira. A Executiva Confederal fai súa a declaración en favor de Cataluña que nos achega a Intersindical CSC de Cataluña que di: «Prezadas e prezados camaradas, como vostedes saben, a maioría das e dos cataláns queren votar para decidir o seu futuro político como nación. Non menos de 1,8 millóns de persoas nunha poboación de 7,5 millóns marcharon todos os anos dende 2012 reclamando o dereito ao voto e unha república catalá independente. Os resultados das eleccións de setembro de 2015 en Cataluña deron a maioría parlamentaria aos partidos que loitan a prol da independencia e a prol da democracia. Entre os 135 deputados e deputadas do Parlamento de Cataluña, 83 apoian un referendo e 72 a independencia. Correspondendo ao mandato popular de deixar que o pobo de Cataluña decida o futuro político, o Goberno, o Parlamento e as organizacións máis representativas da sociedade civil reclamaron 18 veces ao Goberno do Estado español para que o referéndum teña un carácter efectivo e vinculante. O Goberno de España sempre o rexeitou. O dereito ao voto é un principio fundamental en calquera sociedade xusta e democrática. En consecuencia, coa negativa do Estado español a chegar a un acordo, o Goberno de Cataluña, apoiado por unha maioría parlamentaria independentista e pola sociedade civil, celebrará un referendo de autodeterminación efectivo e vinculante. Pedimos o apoio á maior cantidade de organizacións internacionais e figuras importantes o dereito da xente de Cataluña para decidir o seu futuro político con ou sen a aprobación do Reino de España. Trátase da democracia popular. Resolución proposta pola Executiva Confederal sobre o dereito á autodeterminación do pobo saharaui. O 7º Congreso da Confederación Intersindical Galega, celebrado os 27 e 28 de maio do 2017 en Santiago de Compostela, expresa a súa total solidariedade e apoio á loita do pobo saharaui pola liberación nacional e social. Desde que se recoñeceu o Sáhara Occidental como un territorio non autónomo, xa hai máis de 50 anos, a Asamblea Xeral da ONU ven reafirmando o dereito inalienable do pobo saharaui á autodeterminación, que debería exercerse conforme a resolución 1514 da Asamblea Xeral e outras resolucións pertinentes. Este proceso de descolonización foi dramáticamente interrompido pola invasión militar e a ocupación do territorio por parte de Marrocos en 1975. Logo de 16 anos dunha guerra prolongada, as dúas partes en conflito, Marrocos e a Fronte Polisaria aceptaron o plano de amaño da ONU, OUA, que contemplaba un referéndum de autodeterminación libre e xusto. Mas aínda o referéndum aínda non se ten celebrado debido á actitude obstrucionista de Marrocos e o seu expreso rexeitamento a unha solución democrática pretendendo legitimar a ocupación e a anexión dun territorio non autónomo sobre o que Marrocos non exerce ningunha soberanía. Resultan alarmantes e inaceptáveis as graves violación dos dereitos humanos que Marrocos está a cometer nos territorios ocupados do Sáhara Occidental que veñen sendo documentadas por diferentes organizacións internacionais. Actualmente temos o exemplo no xuízo varias veces aprazado
que o Reino de Marrocos quere levar a cabo contra os activistas saharauis, grupo Gedein e CIC, sen as mínimas garantías e só por defender os seus dereitos como povo. O 7º Congreso da CIGA considera que as Nacións Unidas deben facer cumprir íntegramente os acordos de Houston que incluen a realización dun referendo no Sáhara Occidental en aplicación do dereito de autodeterminación, referéndum previsto para o ano 1998 e adiado sistemáticamente por presións ou entorpecementos do goberno de Marrocos. Resolución proposta pola Executiva Confederal. Apoio ao pobo palestino. As continuas violacións do dereito internacional e dos dereitos humanos por parte do Estado de Israel están creando na realidade un apartheid. Israel continúa ocupando ilegalmente, colonizando Palestina e limpando étnicamente a poboación das súas terras. Os refugiados palestinos segueselles negando o seu dereito ao retorno. Cúmprense xa 50 anos desde a ocupación de Cisxordania e a Franxa de Gaza, 15 anos desde a construción dun muro de apartheid ilegal de máis de 700 km de longo, 10 anos desde a imposición dun bloqueo terrestre, marítimo e aéreo na Franxa de Gaza. Mais as potencias occidentais con Estados Unidos á cabeza, as súas alianzas na zona e a propia Unión Europea e os seus estados, seguen colaborando e asinando acordos con Israel, dándolle apoio político, económico e militar, mirando para outro lado, hipócritamente, diante destes incumprimentos e obstruindo a resolución do conflito por vías pacíficas e con xustiza, segundo os acordos internacionais. Neste intre, máis de 1.600 presos políticos palestinos están en folga de fame. Desde o día 17 de abril, nunha acción sen precedentes como protesta polas condicións infrahumanas nas que viven. Ante as humillacións, torturas, carencia de atención sanitaria, alimentaria e educativa, os presos políticos palestinos, como en ocasións anteriores, tomaron a firme determinación de realizar unha folga de fame até que as súas xustas peticións sexan atendidas. Diante disto, a resposta das autoridades israelís non foi senón o aumento de medidas represoras, disciplinarias, o illamento dos presos, a prohibición de acceso aos seus abogados, a supresión das visitas das familias e dispersión dos folguistas noutras prisións. Desde o 7º Congreso da CIGA acordamos denunciar e condenar as violacións dos dereitos humanos que se están producindo con estes presos e expresar a nosa preocupación pola súa situación. Instar o goberno israelí a cumprir as normas prescritas polo dereito internacional humanitario. Exixir que se levanten as restriccións, as comunicacións e visitas dos seus familiares e os seus abogados, o acceso á atención médica, a material educativo, etc. A CIGA reafirmase na campaña de boicot dos produtos israelís, formando parte desde hai tempo do BDS, boicot, desinversións e sancións a Israel, como denuncia da explotación dos recursos do povo palestino, dos territorios ocupados sobre os que non teñan dereitos. Demandar das institucións internacionais que tomen as medidas necesarias para deter este proceso claramente colonizador por parte de Israel e se fagan respectar os acordos acadados e os dereitos da poboación palestina, tanto nos seus territorios como en territorio israelí. Resolución de CIGA Saúde sobre os institutos de investigación sanitaria. A Lei 8 de 2008 do DD Xullo de Saúde de Galiza recolle no seu artigo 132 a creación do Instituto Galego de Investigación Sanitaria para o fomento e a coordinación da investigación en biomedicina. En vez do devandito instituto, o Goberno do PP creou a Axencia Galega do Coñecemento en Saúde para, como recolle o seu articulado, dar participación á industria farmacéutica. En base a este modelo, o Goberno do PP negouse rotundamente a crear a figura de investigador e investigador pública ou público para garantir os intereses da investigación pública e o seu beneficio na asistencia sanitaria. O Partido Popular presentou na Mesa Xeral de Empregados Públicos o Decreto de Contrato Temporal Laboral para o Persoal Investigador, decreto ao que só a CIGA votou en contra. Un mes máis tarde da aprobación deste decreto, o señor Feijóo, obrigado pola presión exercida pola CIGA, as profesionais e os profesionais da sanidade, universidade e a comunidade científica anuncia que deixas en efecto o devandito decreto. Mas isto non é suficiente, non serve con anular o decreto.
A CIGA insta o Goberno do PP a negociar na mesa sectorial dos Sergas a creación da categoría de persoal investigador ou investigadora pública, como garante de que a investigación sanitaria repercuta na sanidade pública e non sexa negocio en exclusividade para a industria farmacéutica. Así mesmo, insta o Goberno a modificar o decreto de transferencia do coñecemento para que o negocio non quede na industria farmacéutica. Proposta de resolución para o 7º Congreso Nacional da CIGA a iniciativa dun grupo de traballadores do sector naval de Fene. Sabedores da importancia que para a supervivencia do estaleiro de Navantia Fene tiveron as posturas e o proceder da CIGA nos últimos 40 anos, dirixímonos a vós para manifestarvos o noso agradecemento e para solicitar o vosso respaldo á seguinte resolución. Complexo integral da construción naval da Ría de Ferrol. Pola recuperación da construción naval civil no estaleiro de Navantia Fene, o rexuvecemento dos cadros de personal coa incorporación de personal de auxiliares e dos centros de formación, a creación de novos produtos, a modernización das instalacións e para que, en definitiva, os poderes públicos tomen as medidas necesarias para promover nos esteleiros da Ría de Ferrol un líder mundial da construción naval que sexa motor da diversificación industrial e xerador de emprego e riqueza para todos os habitantes da comarca. Esta resolución foi presentada, tal e como se estipula, por 60 persoas, por máis de 60 persoas. O 7º Congreso da CIGA quere denunciar as agresións que o noso pobo está a padecer nos seus símbolos, como o requisamento de estreleiras de forma sistemática en todos os ámbitos e especialmente no deportivo, tanto no Estado español como na Europa. Outra resolución presentada por máis de 60 congresistas, o 7º Congreso da CIGA apoia rematar coa dispersión das presas políticas galegas e defende que se finalice coa criminalización política do independentismo galego. Resolución tamén asinada por máis de 60 congresistas e resolución de apoio á Revolución Bolivariana. O 7º Congreso Nacional da CIGA, celebrado en Santiago de Compostela a 27 e 28 de maio de 2017, traslada a súa plena solidaridade ao povo de Venezuela, ao seu goberno lexítimo e as vítimas de violencia colocada nas rúas pola dereita golpista e polas potencias imperialistas incapaces de respeitar o proceso revolucionario bolivariano. Derradeira. As delegadas e delegados de Eroski, e ben avalada por 60 asinaturas, propoñen a seguinte resolución. Dende a CIGA se realizará unha campaña de boicot contra Eroski pola represión sindical e polos despedimentos sufridos nos últimos meses por parte desta empresa.